día 20 ou 21 está por aquí, fai un acta dimitindo de alcalde e entregándolle o que é o delegado de pesca, que é Gonzalo Torrente, o pai de Torrente Ballester do escritor. Entonces, porque veñen os de Marín SAS, entran aquí un oficial de Marín con varios mariñeiros de Marín e obligan a dimitir, el firma un acta de entrega ao poder e entonces se vai para a súa casa. Nos dá a impresión de que se ocultou durante un certo tempo, hai quen dice que foi na zona de Vilalonga, que tiñan un familiar por alá, pero logo intenta volver a traballar, porque claro, tiña a súa familia que tiña que darlle de comer, a súa nai, as súas irmás, e o deteñen o 15 de setembro en Cangas, que iba acompañado do seu irmán Ángel, que é o irmán máis novo. Logo o 17 de setembro só trasladan a Pontevedra e preparanlle xa un consello de guerra, unha causa aí para 25 veciños de Bueu, dúas causas aí, son as gordas. O 16 de decembro ingresan San Simón esperando o Consello de Guerra. 29 de decembro se celebra o Consello de Guerra del, onde os condenan a morte a Carballeira e a 17 veciños máis. Recurren. Sabemos que a nai de Carballeira foi a Burgos a falar con Franco a pedirlle un indulto e estas cousas sempre acababan mal. Conmutan a pena de morte a unha parte deles, pero Carballeira e outros 3 máis compañeiros quedan coa pena de morte, que son executados o 17 de abril do 37 en Monteporreiro, en Pontevedra. El fixo un diario de toda a súa estadía en San Simón. Ese diario sabemos que coas súas pertenencias, cando o levan a fusilar, o entregan a un veciño de Bueu que trae as cousas para aquí, entreganlle a súa moza Lola, probablemente por medo a que iso o delatara, que pudera meterse con ela, pois ese diario acaba desaparecendo. Únicamente conservou unha fotografía de Lola, onde por atrás se despide de Carballeira, se despide de Lola 1 hora e cuarto antes de ser fusilado. A ferida aberta no 36, un podcast de Nuria López.